Obradoiro cumpriu toda a primeira volta sen gañar como visitante. Hoxe perdeu en Bilbao, onde os locais xogábanse a clasificación para a Copa. O equipo santiagués reaccionou ao final logo dun mal segundo cuarto, pero non puido remontar un encontro que se iniciou cun festival de triplas. O inicio semellouse máis a un concurso de triplas que a un partido de baloncesto. Nos 4 primeiros minutos, 4 para o Bilbao e outras 4 para o Obradoiro. As zonas era un terreo vedado e as defensas unha quimera. As primeiras vantaxes foron locais. Os visitantes tan só estiveron unha vez por enriba no marcador. Foi nesta tripla de Wacinski con tiro adicional, 16-17. O cuarto finalizou 27-23. No segundo, Obradoiro sementou a súa derrota. Seguiu caixando puntos e o seu ataque deixou de funcionar. No intercambio de lanzamentos da liña de 3 puntos, o balance decantouse para os homes de negro. Convertiron 6 lanzamentos de 11. O Obradoiro quedou clavado nos 4 dos minutos iniciais. A diferenza disparouse ata os 18 puntos, 53-35. No terceiro cuarto, esa diferenza foi sobre 23 puntos en pleno festival ofensivo de Hanak, 18 puntos, e Alex Mumbrú, 24. Os bilbaínos deixaron ir para sufrir o final. Reaccionou o Obradoiro cunha tripla de Tyler e unha canasta de Wacinski para poñer o 78-72. Foi unha ilusión. Volveu Bilbao para o 88-83 final. McGrath con 20 puntos e Wacinski con 19 foron os máximos anotadores dos santiagueses. Cuando estamos ventajos no íbamos a tener ninguna opción y bueno, pues lógicamente felicitar al equipo por la segunda parte porque ha sido capaz de, un partido que estaba acabado, pues incluso tener la opción de disputar la victoria.